Chamo Madita e vivo aquí neste pueblo que lle chaman o Sanguiñedo, que pertenece a Guitiriz. Hola, abuela. Estes son os meus netos, xa saben moito do ordenador. E dixeron que era moi fácil facer todo desde a casa. A miña ilusión foi toda a miña vida vender verduras. E agora por internet, pois faise moito máis fácil. Entón, cada un xa pide máis ou menos o que quer. Eu xa lle mando o que máis ou menos prefieren. Todo é poñerse e aprender. Podo pedir cita, podo pedir unha subvención, podo pedir moitas cousas. É todo desde a casa, moi fácil. Sin molestarme para nada. Empresas con experiencia internacional e un gran equipo de máis de 100 persoas postos ao servicio do cidadán.